Ola a todos, son Sergio del Pon e a partir do 24 de setembro estarei nesta canle para participar nun programa de baloncesto que se vai a chamar o noso básquet. A verdade é que cando me dixeron o título entroume certa nostalgia, porque hai casi 40 anos Ovidio González máis eu iniciamos unha maravillosa aventura que se chamaba Todo Básquet. Pois ben, agora, xunto a outras persoas, volvo a reencontrarme con Ovidio. Prometo que haberá risas, porque, entre outras cousas, Ovidio é socio do Breogán, eu son socio do Obradoiro, a él tiranlle as cores blaugranas, a min tiran máis brancas, ele é capitalino, eu son provinciano de Quilomar. En fin, que vamos a pasar moi ben. E unha cousa, naquel Todo Básquet, alguén matou por 2 veces a un adestrador. Imos ver o que pasa neste programa, repito, o noso básquet. Chao.